A señora López Abella. Moitas gracias, señora presidenta. Moi bons días. Señorías, antes de nada, agradecer o cambio da orden do día, tanto a mesa como os distintos grupos parlamentarios. En segundo lugar, agradecerlle a pregunta, unha vez máis, a señora Carmen Adán, e tamén coincido con vostede en lamentar a violencia machista que nos está sacudindo dun xeito indignante e dun xeito vergoñento a nosa sociedade. E paso xa, se me permite, a contestarlle a pregunta formulada xa en varias ocasións por vostede como diputada desta Cámara e pertenecente ao Bloque Nacionalista Galego. Solicita nesta pregunta unha valoración expresa por parte da Secretaría Xeral de Igualdade. Lo acaba de decir. Quero creer que non está vostede preguntando por unha opinión persoal e por unha opinión individual, senón pola valoración do Executivo autonómico. E teño que dicirlle, señora Adán, que a Secretaria Xeral de Igualdade coincide plenamente, sinto decirlo, pero sinto decirlo non, sinto que non lle vai a gustar, pero teño que decir que coincide plenamente coa resposta dada polo vicepresidente da Xunta a esta mesma pregunta formulada por vostede no Pleno do Parlamento de Galicia celebrado o 12 de febreiro, vicepresidente que ten responsabilidades en igualdade no Executivo galego. A Secretaría Xeral de Igualdade coincide coa valoración realizada polo presidente da Xunta de Galicia sobre a reforma da lei do aborto no pasado pleno do Parlamento de Galicia celebrado o pasado 26 de febreiro, as preguntas formuladas polo seu portavoz do Bloque Nacionalista Galego, porque o presidente da Xunta de Galicia ten responsabilidades en materia de igualdade do Executivo. Por iso, trasladolle a valoración do Goberno galego que é e o fago con rigor, que é un tema desta seriedade, complexidade e sensibilidade exixe. E creo que nesto estamos absolutamente todos os presentes de acordo. Pide vostede opinión á Xunta de Galicia sobre propostas normativas do Goberno central, aínda, señora diputada, non formalizadas. Non están formalizadas. Non é un texto formalizado ni tan siquiera como anteproxecto de lei. E mesmo instan a que esta Administración autonómica exixa a retirada dunha primeira proposta, desbotando calquer debate e a propia capacidade legislativa das Cortes Xerais onde vostedes teñen representación parlamentaria. Insisto, o anteproxecto non está aprobado polo Consello de Ministros. No Consello de Ministros do 20 de decembro de 2013 presentouse o informe sobre o anteproxecto de lei. O Ministerio de Xusticia segue traballando na reforma e existe un compromiso do propio presidente do Goberno central de seguir achegando posturas. O texto está en plena fase de informes, como a súa señoría seguramente sabe. Segundo, ademais, o dixo o ministro o pasado 22 de xaneiro no Congreso dos Diputados, se teñen solicitado informes ao Poder Xudicial, os fiscais, o Comité de Bioética, os colexios de médicos, a Organización Médica Colexial, ao Colexio de Enfermería e ao Colexio Nacional da Discapacidade, así como as distintas comunidades autónomas. Así tamén, a vicepresidenta do Goberno afirmou no Consello de Ministros que o Executivo analizará as diferentes opinións e diferentes suxestións que se fagan dende o ámbito aos que corresponden esos informes, así como os que expresan unha opinión política, incluídos os grupos parlamentarios. No que respecta ao Goberno galego, como así o teñen sinalado o presidente e o vicepresidente da Xunta de Galicia, e insisto, coincido plenamente co que teñen dito en sede parlamentaria, é acadar un consenso. Esa é a clave. Neste marco, o Goberno galego entende que hai que buscar un equilibrio entre os dous bens xurídicos protegidos, os dereitos da muller e os dereitos do concebido, dous dereitos compatibles que o legislador necesariamente debe de ponderar. Esperamos que o proxecto de lei do aborto evolucione cara ao encontro de posturas máis próximas e, polo tanto, que melloren moitos aspectos da súa redacción para encontrar o máximo consenso político e, sobre todo, o máis importante, o consenso social. A tramitación e, polo tanto, a aprobación do texto definitivo quédalle un amplísimo percorrido, xa que terán que terse en conta os informes preceptivos dos consellos e as achegas de mellora que realicen as distintas comunidades autónomas, nas que tamén traballou esta comunidade autónoma de Galicia. Dende logo, dende a Xunta de Galicia, esperamos que sexa un percorrido presidido polo máximo diálogo, polo máximo consenso, un consenso esencial para aprobar unha reforma estable, unha reforma duradeira no tempo e co respaldo social. Quero insistir neste aspecto. Legislar sobre o aborto é un tema de enorme complexidade política, xurídica e moral.
Por iso, a nova lei do aborto que se aprobe debería cumplir coa necesidade de legislar para o conxunto de todas e todos. Abortar é unha decisión dolorosísima e dura para calquer muller e temos que respetar tanto a decisión dunha muller que decide abortar como a decisión dunha muller que decide seguir co seu embarazo. Pola miña parte, e de momento nada máis, espero haber contestado ás súas preguntas. Moitas gracias, señora presidenta. Gracias, señora Abella. Señora Adán.